Moi ben, segundo, pois imos alá a por esa segunda pregunta que a primeira xa me fixo sudar, eh? Sí, que a segunda vai ser peor. Que a primeira sudei eu a gota fría. Angelina, recordo que só pode contestar segundo, eh? Sí, eu moi contenta. Usted non pode contestar, aquí xoga segundo. Oiche, eu só lle toco así se tal por un lado. Si vai indo ben ou si vai indo mal. Por 500 euros, segundo. Un billete moi grande, eh? Un billete moi grande, xa yo poño diante para que así Sí, para que me... se lle abra o cerebro todo e acerte, vale? Imos alá. Estivemos na vosa habitación de matrimonio, Sí. que o cabeceiro da cama ten así pola parte de arriba como unha balda. Pois necesito que me diga que dous obxectos hai xusto no centro desa repisa. Pois hai un telecomando, Un mando da tele. un mando da tele, un reloj, non, reloj non. De momento imos ben, segundo. Moi bien. Un mando da televisión. Pero hai outro obxecto máis. Sí, a ver, un abanico. Un abanico con que se abanica a muller todos os días. Hai un mando e hai un abanico. E un abanico, sí. Seguro? Sí, seguro, sí. Pois acaba de gañar 500 euros. Devólveme eses 100. E levo os 500. E leva os 500. Por cuánto tempo? Dios mío, segundo, usted faime sudar muchísimo, eh? Me demando.